Ola, esta é a segunda das clases que dedicaremos ao oído e, concretamente, hoxe falaremos de que funcións cumpre cada parte do oído. Así que comezamos. O noso corpo, como xa vimos en clases doutros anos, está cheo de órganos que, funcionando sincronizadamente, conseguen que este vaia ben. Cando un deles se deteriora ou se dana por un tempiño, entón é cando comezan as doenzas. No vídeo de hoxe seguiremos falando do oído. Na clase anterior vimos que era e as súas partes, e neste das funcións que cada unha delas ten dentro do órgano. Pero empecemos recordando. O oído divídese en tres partes: o oído externo, o oído medio e o oído interno. Empezamos co oído externo. O oído externo ten órganos como a orella, que podemos ver perfectamente. Tamén está nel o conduto auditivo externo. O pabillón auditivo, ou tamén chamado orella, é a principal canle de entrada dos sons antes de pasar ás outras partes do oído. Sabías que hai algúns animais que poden redirixir as súas orellas e movelas para escoitar mellor un son? Este é, por exemplo, o caso de burros, cans. O conduto auditivo é unha canle que recolle os sons da orella e os leva ao oído medio. Imos agora coas funcións das partes do oído medio. O oído medio ten moitas partes que pasamos a enumerar: o tímpano, o martelo, a bigornia, o estribo, a cavidade timpánica e a trompa de Eustaquio. O tímpano é unha pequena membrana que vibra ao que chega o son a través do conduto auditivo. O martelo é un oso moi pequeno que se move por mor das vibracións do tímpano. Este movemento despraza a bigornia. A bigornia tamén é un oso pequeniño que golpea ao estribo. O estribo é outro oso que se move e ao facelo golpea ao caracol. A cavidade timpánica é o lugar onde están todos os osos do oído medio. A trompa de Eustaquio, grazas a esta parte do oído medio, este non estoupa, xa que exerce un control da presión sobre a cavidade timpánica no caso de que
houbera un exceso de ruido. E faltannos as partes e as funcións do oído interno. O oído interno está formado polo caracol, os canais semicirculares, o nervio auditivo e outros nervios secundarios. O caracol é unha parte do oído interno cunha ventá que é golpeada polo estribo. Isto provoca que vibren uns peliños ou cilios que son os que pasan sensacións ao nervio auditivo. O nervio auditivo é o gran transmisor do oído, xa que pasa as sensacións transmitidas polo caracol ao cerebro, para que el xa as interprete e construa unha resposta axeitada a cada son. Os canais semicirculares son os responsables do equilibrio, transmitindo ao cerebro a través dos nervios as sensacións de horizontalidade, verticalidade, inclinación. Outros nervios. Estes nervios ocúpanse de comunicar os canais semicirculares co cerebro e transmitirlle a sensación de equilibrio que notan. Isto é todo por hoxe. E agora tócache. Ordea as seguintes partes do oído segundo o percorrido que fai o son: trompa de Eustaquio, bigornia, caracol, conduto auditivo externo, tímpano, nervio auditivo, estribo, orella, cerebro e martelo. A orde correcta segundo o percorrido que fai o son é: orella, conduto auditivo externo, tímpano, martelo, bigornia, estribo, caracol, nervio auditivo e cerebro. Gran resposta! Podes atoparme como @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na nosa páxina web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.